Estamos de volta máis contidos, máis protagonistas. De novo voltamos a nosas retransmisión en Facebook Live, ademais do noso dial 97.7. Breve apuntamento, están chegando vídeos, imaxes, algún que outro coche atrapado precisamente na zona de Laraño. Imos falar co presidente da Asociación de Veciños Asunlla de Laraño. Julio, bos días. Bos días. Como está a situación por aí con isto da borrasca, da chuvia? Porque chegounos unha imaxe dun coche atrapado nesa zona de Laraño, justamente. Sí, concretamente na zona final do Rial de Laraño, pois, bueno, Laraño, como se sabe a xente, depende de ríos. Temos o río que cruza prácticamente Laraño, claro. Temos pois, tres pontes que afectan a Laraño. Justamente eu, antes de vir aquí á radio, pois, Sí. parei, está o nivel de agua moi elevado, moi elevado. Non se desbordou, pero... Non, bueno, desbordouse por los lindes laterales, pero o que é por enriba da carretera, agua de arriba da carretera, é simplemente no sitio ese onde está o coche atrapado. Bueno, precaución, tamén nos chegaron imaxes de galeras, imaxes de Brañas do Sar, en fin, 633 57 17 65, se teñen algunha imaxe, algunha información, algún vídeo que queren que publiquemos, que pode ser de información para outros veciños e veciñas. Bueno, pois así está a situación, moitísima precaución, sobre todo aqueles que nos escoitan dende o coche, moitísima precaución. E paciencia, que sempre que chove en Santiago de Compostela temos que armarnos de paciencia, e insisto que algunhas das estradas, algunhas das rúas están bastante anegadas xa de chuvia. Bueno, convidamos a Julio porque levan xa un tempo. Canto tempo xa de protesta? Pois mira, de protesta estamos desde finais de novembro. Uns meses aí xa... Antes fixemos o que son achegamentos aos políticos locais de Santiago, Vale. Escritos tamén a autoridades, delegación de goberno, Ministerio de Fomento, Sí. o sea, pero o que... A movilización desde novembro. Desde finales de novembro, porque vimos Vamos a mo cartel aí. a pasividade dos políticos hacia nosos problemas. Vale. Estamos falando, supoño que xa estaredes o tanto, da situación, bueno, estou amosando agora mesmo en pantalla en Facebook Live, non aos paneis antisonoros de Adif en Laraño. Queremos coñecer que ocurre. Por que estas protestas? A ver, imos ao principio. Pois mira, nos na Asociación de Vecinos enterámonos de que iba a haber unha segunda operación de recolocación de paneis en Laraño, concretamente nas calles O Casal e a Rúa San Roque de Laraño. Hemos descoberto que son 502 metros lineais de paneis opacos diante de vivendas, 502 metros de paneis opacos. Exactamente. Opacos. Estamos falando de, ao mellor, un tramo de non chega a un kilómetro pouquiño, Sí. de calle. É continuo ou vai por tramos? Por tramos. Diante das Por casas tramos. queren poñernos os paneis opacos e van medidas, pois mira, de 5 metros, 4 metros, 3 metros e medio. O que queren é facer un muro diante das vivendas. Vale. Explicación, isto é para evitar o son dos propios trens nas vivendas. Ou me equivoco? A finalidade deste proxecto é exactamente aislar o ruído do tren ás vivendas. Problema, esas vivendas xa levan convivindo con tren de toda a vida, porque o tren xa pasaba por Laraño desde fai moitos anos. Despois fixo o desdoble fai cerca de 15 anos, e ningún veciño pideu nada, ni solicitou nada. É que esa é a pregunta, claro. Correcto. Oye, os veciños molestos polo son do ruído do tren pediron non. Nunca. Esta é unha actuación da propia Adif pensando que isto podería solucionar un problema que non hai, polo menos a priori. É un problema que os veciños non fixeron esa mago de reivindicación. Vale. O sea, é eso. Os veciños o que están vendo é que, porque, xa se digo, hai 3 zonas en Laraño que xa teñen postos os paneis, Sí. organización en Vilagueira, no Casal, detrás da iglesia, e o que fan é... Aí xa hai paneis. Aí xa hai, é un muro, é un auténtico muro, é de ver o que é o paisaxe, ver o sol, a ver un muro verde diante da túa vivenda. E claro, o alarmismo é tremendo. Temos que pensar que en algúns sitios, concretamente, onde queren poñelos ahora, pode haber escasamente 5 a 6 metros. En eses 5 ou 6 metros é parte da carretera, non temos beirarrúas,
E que pasa? Pois é eso, que quita o sol totalmente da mañán e casi do mediodía. Claro. Que eso me decía unha veciña, xusto dali, que coñezo xa de moito tempo, Milagros, que lle mando un saúdo, que esa era a circunstancia, que de abrir e de ver a paisaxe, de ver o día a día, vai a haber un muro e que xusto yo colocan diante da vivenda en sí, porque claro, non tería sentido que se faga para evitar o son do tren e que se poña onde non haxa vivendas, claro, que non tería sentido dende Adif, vamos. É correcto, é Claro, correcto. O que claro, pasa que o son do tren penso que non é direccional a vivenda. Escoítalo igual. Sí. Nas zonas onde xa hai, Escoitas igual Sí. o tren. Mitiga un poquinho o ruido, pero escoítalo igual. O que sí que temos comprobado, estamos cerciorados é que ningún veciño quere que lle poñan os pañéis dentro da vivenda. vale. Cantos veciños están agora mesmo preocupados porque lle afecta directamente? Directamente pode haber uns 50 veciños. Nos a finales de outubro fixemos un escrito os primeiros a movilización que empezamos a facer, pero en 4 días recollimos 285 firmas de veciños que están en contra desta obra, porque afecta directamente a esas casas, no Casal e San Roque del Araño, pero afecta a moita parroquia porque temos que movernos por esos viais que, repito, son estreitos, hai doble sentido, non hai verarrúas, o que van a facer é simplemente, pois, non sei, queren, pois, acotarnos. Pero en que situación está agora mesmo? Que tiveste de resposta de algunha institución? O Concello que pinta en todo isto? Pode facer algo? Non? Pode sumarse á reivindicación? Sumouse? Tema de administracións. Como está a día de hoxe esta reclama? O defensor do pobo, que fixemos un escrito, chegou a Madrid mandounos unha resposta de que están para contactar con Adif. Pero resposta por parte de algunha administración, falamos a nivel central, cero paradero, non houve ninguna resposta. A nivel local, nós, desde a Asociación de Veciños, mandamos 2 correos electrónicos aos 4 partidos políticos que hai representados no Concello. Sí. O día 13 e o día 29, e o único partido que nos contestou foi o Partido Popular. Tanto desde a Alcaldía, Bloque Nacionalista Galego, Compostela Verde, Partido Socialista Municipal, non tuvemos ningunha resposta. A un mail, non? Dicindo, esta é a nosa situación, se queredes coñecer algo, explicamos, non? Algo así sería. Bueno, tuveron unha chamada de contacto 2 días antes da concentración que fixemos diante de Pazo de Rasoy, conforme dicindo de que a alcaldesa había posto en contacto con Adif para que se xuntara con nós. Pero bueno, penso que cando eso foi en diciembre, nos empezamos a facer nosa primeira comunicación o 13 de novembro, creo que ven un poquinho tarde por parte da alcaldesa. Bueno, claro, un pode pensar agora mesmo, se non hai unha solicitude dos veciños, se hai un problema, polo menos, non diría inexistente, pero levadeiro, sobre o paso do tren por esta zona. Empeñado Adif en colocar ten ten algo de seguridade, algo de evitar o paso, non sei. Non, meramente... Ten outra figura estes panéis? Non, é un proxecto... É antisonoro? É un proxecto antisonoro para mitigar o ruido do que o desdoble e a liña de tren de alta velocidade. Podemos decir que... Están obrigados a colocalo? É unha lei que lles obriga a Adif a onde casas a menos de tantos metros... Pois pode vir por aí? Aparece, sí. A pregunta que che podo facer eu, alegan de que é unha obra de interés general. Eso é o que din. Interés xeral. Eu pregunto, non é o desdoble da vía de tren, xa levábamos os veciños de Laraño con elas cerca de 15 anos. A día de hoxe vai para 15 anos. Ocúrrese aos 15 anos facer montar esos panéis? Aos 15 anos... 15 anos montar os panéis de sonoros. Estos anos atrás, que pasou logo? O que sí que temos constancia é, polo que hemos visto ali, é que vai a facer unha sensación de muro, sensación de gueto, falta de luminosidade para moitas vivendas. Sí, porque son bastante altos. Nombrabas 4 ou 5 metros, entendo que de longo.
pero de alto ten que ter Pois mira, as súas a dimensións, mínima claro. é 3 metros e de aí a 3 mínima? A mínima de 3 metros e despois 3 metros e media, 4, 5, algún hasta 6 metros se puxeron. Isto é unha casa de unha vivenda, de unha altura, máis. Sí. Non, é máis. É Máis, bastante máis, de case dúas. Exactamente, correcto. Estamos a falar, eles falan de pouquiños tramos de paneis, pero os problemas que os tramos de paneis son 45 metros lineais, 55 metros lineais. Estamos a falar de 502 metros nesta segunda actuación. Son módulos que van a tapar. Exactamente. Tramos de, pois mira, 74 metros, 78 metros lineais, o sea, estamos falando... Tes aí un mapa, non? Este Sí, mapa que estou vendo, sí. podémolo amosar aquí a... Sí, totalmente. Imolo amosar, ou amosas ti ou se mo deixas, como queiras, como... Sí, son... Imos amosalo para aqueles que queiran ver unha situación realmente... Está marcado en naranxa o que son os paneis que queren colocar. Vou non amosar agora mesmo. Identifica. Os paneis sería o de laranxa, non? Exactamente. É unha imaxe que estamos amosando no noso Facebook e no noso canal de YouTube. Estos son tramos, repito, son tramos, pois mira, hai alturas de 4 metros, 4,50, 48 metros lineais de paneis. Ui, pero aí zonas 50, bastante tapiadas, quedaría moi tapiadas. Totalmente. Claro, é que esta zona de aquí... Totalmente, esta de aquí. Totalmente colocadas diante das vivendas. Uf. É facer un muro. É facer un muro. É aquí o mesmo. Correcto. E aí, pois mira, 48 metros, 56, mira, é unha auténtica... É que leo isto e dame vergoña, verdad. Repito que é unha obra de interés xeral, estamos loitando contra o Estado. É unha obra que é da DUIF, con fondos europeos, unha asociación de veciños está loitando contra o Estado. Sabemos que este mismo problema, pois mira, van a telo en Real de Conxo, no Orbitaliño, veciños de Teo tamén se han manifestado que están colocados e fanlle o efecto muro que nós estamos denunciando. É que acabas de responderme, claro. A vía continúa. Estás nomeando esa así da zona da contorna que van verse afectados tamén por isto. É unha obra que sale de Padrón a Santiago. Hai un montón de cartos, son 11 millóns creo que son 11 millóns de euros. E, bueno, colocalos de maneira donde pensan que vai a arreglar o problema as vivendas, o problema que non consultaron esas propietarios ou esos usuarios das vivendas. Oye, ti queres que che poñan os paneis? Queres que che quitemos a luz? Non sei. Claro, é que unha situación que ten a súa controversia, claro, é unha asociación, 50 veciños, aínda que as firmas que lograron o respaldo é maior, é mayúsculo, pero claro, un Estado... Parece que sempre tengas de gañar, non? Non sei que percepción tedes, que seguintes pasos tedes pensado facer... Bueno, está claro que vos estades axudándonos a nos a denunciar este abuso por parte das administracións. É unha obra que anunciaron, saleu un boletín oficial do Estado. Quería saber quen é o que lee un boletín oficial do Estado. A ver que veciño lee... Catro personas. Esta obra estuvo exposta no Concello, que é o que nos queremos denunciar. Desde parte do Concello non se dou aviso nin aos veciños... Estivo exposta e non hubo comunicación. Nada. Polo menos non vos chegou. Para nada. Non hubo ninguna comunicación. Cando afecta a viais importantes del Araño, que van a ser recortados, repito, o vial Casal a Rúa San Roque non ten beirarrúas, e se ahora nos van a acotar aínda máis o terreno, pois nos vamos abocados a non sei, a que nos poñan unha dirección única en vez de dous sentidos. Mira, é unha auténtica... as consecuencias van a ser terribles. Para o Araño vai ser, como digo, vai ser un antes e un despois. Vai a ser un gueto, vai a ser... un muro, porque, non sei, a verdade que non ten un sinsentido cando é unha obra que non é solicitada nin querida polos veciños. Pois esta é a situación. Os que nos estén escoitando vendo dirán que non podes entender a priori esa facilidade de Adif, oye, pues se molesta, temos esta solución, pero cando non hai unha reclama, cando non hai unha solicitude dos veciños, das veciñas, pois, non sei, cadra un pouco medio raro todo, pero... Bueno, o tema de colocar os paneis opacos
é un tema que, repito, estamos sensibilizados en non querelos. Ora, abertos a mellor a poñer outros que sean semitransparentes ou tal. Existen, sí, sí. No, é que non hai, teñen uns fondos e teñen xa un planeamento feito e o que queren facer é paneis opacos diante das vivendas. Repito, hai algunha que non lle poñen yo a 6 metros da súa vivenda. O efecto muro é... É que poñer un muro. É poñer un muro. É facer un gueto de unha... E se aínda se sigue escoitando o tren, aínda que disminúa... Pois sí, é o que hai. Estamos a falar que somos unha parroquia rural, non convivimos co tren, porque o tren en Araño hai unha estación, unha antiga estación de tren, o Casal, que está totalmente abandonada, eso sí que é unha auténtica pena. Estamos a veciñanza... Pero non estás acostumados ao paso do tren? É que Isto como o que vive nun aeroporto que xa... Correcto. O que non está acostumado, avión, pero que é como levar un reloxo, aos 30 segundos xa non te percatas que tes o reloxo posto. Justamente xa non eres consciente. Iba a dicirche eso, justamente a veciñanza de Laraño está acostumada ao tren, porque desde é unha estación do Casal, leva moito tempo en Laraño, o sea que os veciños están acostumados ao tren, o sea, ao desdoble levamos 15 anos co desdoble, sí. O sea que non é unha obra que fixémolo fai un mes e agora vamos a tomar as medidas porque a veciñanza ha protestado, non, é que levamos 15 anos con este desdoble. Os tres de Piaxeiros apenas se escoitan, que son os máis frecuentes. Ora, o que se escoitan, sí, os de carga de madeira e os de desogama, pero que son 3-4 ao día. Pero digo, é unha obra que os veciños, repito, son reiterativo, pero que non solicitaron. Sí, vivir o carón dunha estrada con moito tránsito, en fin, pois eso... Correcto. En fin. Bueno, pois estaremos pendentes do que poida ocurrir. Non sei, queres explicar algo máis? Queres mandar outra mensaxe? Queres, non sei, aproveita, Julio, aproveita os micrófonos. Eu que quería dicir é a tristeza que por parte das administracións, en teoría, por exemplo, sería a local, que é a que ten que amparar aos cidadáns, que ten que estar ao servicio dos cidadáns, en este caso se ha totalmente desvinculado, se ha totalmente despreocupado dos veciños de Laraño, destes veciños. Repito, nos en 4 días collimos 285 firmas. Non quixemos coller máis porque tiñamos que presentar os escritos. É triste que unha obra que a DIF alega de interés xeral, eu seguro que aos veciños de Madrid non lle importa nada, hasta os de órdenes non lle vai importar nada o que van a poñer en Laraño, pero sí que a administración local tiña que mollarse un poquinho máis e poñerse na pel dos veciños de Laraño, que son veciños de Santiago. En este caso, non se han preocupado para nada. De aí nosas protestas, porque, repito, presentamos escritos aos 4 partidos políticos representados no Concello e solamente respondeu un. É triste. É triste, bastante triste. Pois sí, están para eso, ¿no? Para salvagardar a todos os veciños, dende o primeiro ata o último. Os veciños os poñen aí precisamente para que xestionen os cartos e para que se preocupen polo que sucede a cada un dos veciños e veciñas de todo o municipio. En este caso, pois, veciños de Laraño pois se sinten esquecidos, se sinten olvidados polo grupo de goberno e a excepción do Partido Popular, que foi o único que se molestou en responder. E outro día nesa manifestación xusto coincidía que o presidente dos populares, Borja Verea, se achegaba, que, non sei se falaba contigo ou... Falou comigo e falou con cabeciña con Milagros, pero, bueno... Borja estuvo no local Centro Sociocultural escoitando a estes veciños estes problemas que che estuvo transmitindo. Simplemente foi o único partido... Sí, o arrope de escoitar, despois exactamente. Hasta onde se pode chegar, non? Pero é o mínimo que debes de facer, sobre todo, é ver o problema que vai a supoñer estes paneis para estes veciños. Para estes veciños e para os veciños en xeral de Laraño. Pois, alcaldesa, grupo de goberno, unha chamada, unha reunión, penso que é fundamental, penso que é fundamental. A Goretti San Martín, que penso que a teremos por aquí en breve, solicitamos que lle comunicarei todo isto, supoño que se estará máis que aludida, chegará esta conversa, penso que é fundamental que busque un oco na súa xenda para que fale cos veciños e veciñas de Laraño,
para que escoite e para que, si procede, a institución tome cartas no asunto. Como institución local, aínda que non corresponda, aínda que sexa unha obra faraónica do Estado, de Adif, que vemos moi lonxano, os veciños de Laraño, pois como é habitual, a primeira porta é a administración local. E cando non se sinten arroupados, pois é unha verdadeira mágoa. Julio, moita sorte. Tes o meu teléfono, tes o teléfono da radio, e sabes onde estamos. O sea que, correcto. Cando queiras comunicarnos algunha historia, pois hai fecha prevista para o inicio desta obra? Estou pendiente de mandarlle, a verdad que me dá pereza mandarlle unha contestación ao xefe de obra de Adif, que xa falou comigo fai casi cerca de un mes, porque é que non vexo que se inicien esas obras, non o vexo, porque vai a supoñer para ver unhas... E cando ves unha fotografía en blanco e negro de Santiago e unha color de Santiago e diste, hostia, mira, pois vai a ser unha cousa parecida en Laraño. Estamos falando... Non queres ni pensar no inicio das obras. Non quero ni pensarlo. Pero o xefe de Adif puxo algunha data concreta? Despois das festas de Nadal. Ou sexa... Xa. De feito, están retomando as obras na zona de Teo, que estaban pendentes, que sei non porque estou en contacto con unha asociación de veciños de Teo que teñen o mesmo problema que nós, que as teñen colocadas e os veciños as rexeitan. Pois eu dame esa pereza de dicir que queres contarlle aos veciños, porque é contarlle aos veciños, entendo a percepción é contarlle aos veciños, oye, vamos a escoitarvos vosso cabreo, pero non vamos a facer nada porque vamos a poñelas igual. Bueno, pois esta era unha das últimas preguntas. Cando tiña pensado Adif colocar o comezo das obras deses paneis, o está confirmando Julio. Xa, a volta do Nadal, pois estaremos moi pendentes. Se temos que ir outro día, Julio, abusa da confianza deste medio de comunicación para chegarnos nos alí, para que nos expliquedes alí cal sería a situación, e imos coas nosas cámaras podemos seguir tendo este tema pois candente para que non se esqueza, Julio. Moitas gracias. Eu só podo dicirche que é denigrante, solamente, repito, hai 3 zonas en Laraño que están colocadas, e o que fai é un efecto muro terrible, é terrible o que che fai, a mitigación do ruido, sí, notase un pouquiño, é o que din algún, pero o que é efecto de ver o paisaxe que estamos falando, que estamos no rural. A xente vai vivir ao rural, a vivir a tranquilidade. O tren, como te dicías antes, se leva moito tempo ali. Nós vivimos co tren. E que che veñen ahora a poñer isto e dicir, vamos, vas vivir un gueto a partir de ahora, é terrible. Sí, haberá xente que quere sair da zona. Pois sí. Julio, Odito, graciñas por vir ata Radio Líder aquí en Compostela. Moitas gracias a vos. Seguimos a pista de todo isto. Moitas gracias a vos. Gracias.